11 da noite. Foi unha das imaxes que vai haber en todo o fútbol español, e é que no minuto 11 da segunda metade acontece isto. Vanse as 4 torres de San Lázaro, era noite pechada en Santiago de Compostela, e así non se podía seguir o partido. E curiosamente o rival non era un equipo, bueno, un Racing de Ferrol, un Oviedo incluso, que ten un desplazamento asequible, era o Logroñés, a Unión Deportiva Logroñés. Vamos, é que se teñen que volver a xogar media hora, casi era mellor esperar aí ata mañán pola mañá. Non estamos cos directivos e aquí xogamos, aínda que sexa ás 11 da noite. Aí están os xogadores facendo exercicios de quecemento, porque non houbo que esperar 15 minutos, 20 minutos, media hora, houbo que esperar prácticamente hora e media para que se reanudase o partido. Pero mellor así, porque que quedara este partido tamén colgado, sobre todo para o equipo rioxano, era unha faena. E ademais mellor pro Compostela, porque ia 0-0 o partido no apagón, e na reanudación acabou por 2-0. Pois foi unha das imaxes da xornada. Afortunadamente o partido durou máis de 3 horas, pero rematou do mellor xeito. Os que teñen mérito é o público, Sí, o público non marchou moito. Non marchou. Incluso houve máis festa nesa hora e media de espera que en moitos momentos do partido. Un partido que decidiu Compostela en apenas 2 minutos. No 30, penalti clarísimo de Ormazábal sobre Joselu. Claro e innecesario, ademais diante do árbitro. Que transforma o propio Joselu, seu gol número 13 no que levamos de campeonato, e o 2-0, 2 minutos máis tarde, o pase para Jordan, e ese remate cruzado do xogador ourensán. O final, gran victoria da Sociedade Deportiva Compostela nun partido que todo o mundo falaba, pois diso, do apagón, da espera e da incertidumbre. Una situación novedosa, ¿no? Que tengas que parar el partido, pues creo que una hora y pico que hemos estado sin poder jugar. Bueno, yo creo que los parones nunca vienen bien, pero creo que tampoco influyó en la reanudación del equipo ni del juego, ¿no? Yo creo que lo determinante ha sido el error puntual que hemos tenido, que creo que bueno, a estas alturas y un jugador de su experiencia pues no puede cometer. Tratamos de cantar un pouco para non enfriar mentres estábamos no campo e, bueno, despois se dixeron que iba a ser cousa de bastantes minutos e por eso nos metemos dentro porque, bueno, non facía unha tarde moi calurosa como para estar fora e nada, falamos o que teníamos que falar, estar metidos no partido porque sempre tes a duda de que se poda xogar o próximo día ou que non se poda continuar hoxe e, bueno, estar metidos no partido todo o máximo posible para a renovación pois sair como saímos.